14.141 do Grupo Parlamentario da Alternativa Galega de Esquerda sobre a información emitida pola Compañía de Radio Televisión de Galicia en relación coa situación dos comedores escolares en Galicia. Ten a palabra o señor Vázquez. Ben, moitas gracias, señor presidente. Aclarar ou clarificar simplemente que interveño en nome de, en sustitución do compañero Juan Fajardo, para o cal se está a tramitar ou se tramitou xa, non sei se está finalmente resolto a pertinente solicitude e autorización. Espero que así quede resolto. E o fago porque vamos a abordar unha cuestión que ten unha especial incidencia educativa, un ámbito e unha materia na que teño especial interés. Versa, polo tanto, esta pregunta sobre un feito, dende o noso punto de vista, tremendamente grave, que se deu a coñecer, que se fixo público o día 11 de novembro, e que puxo en serio risco, en risco evidente, dende o noso punto de vista, a unha poboación evidentemente sensible como é a poboación infantil. Falamos, polo tanto, dun problema de saúde pública, de interese xeral, e, polo tanto, de unha importancia, dende o punto de vista do servicio público, dun medio de comunicación público, especialmente relevante. Un feito grave que, como decía, afectou a milleiros de rapaces e de rapazas galegas, usuarios dun servicio, o servicio de comedor escolar, en centros públicos, isto é importante, a través de empresas de catering. Un asunto moi serio que se coñecía despois das reiteradas denuncias, isto tamén é importante, das familias, foron elas, as familias, as que constataron eivas e, dende logo, carencias importantes nos menús que estaban a recibir os seus fillos e as súas fillas. Polo tanto, insisto, non foi un feito menor, un feito que, tal e como denunciaba as familias, provocaba que se estivera a servir comida en mal estado aos nenos e as nenas, lentellas e caldo fermentado, alimentos servidos en bandexas de plástico derretido polo proceso de requentamento, algo que impón ou supón un serio risco para os propios rapaces e rapazas, un feito que afectou, dadas as empresas implicadas nesta evidente negligencia, a máis de 2.800 nenos e nenas escolarizados en 21 centros de ensino públicos, e que, ademais, engadía un elemento, dende logo, dende o noso punto de vista, noticiable e que debía de servir, evidentemente, de advertencia pública. A comida mesmo fora servida en instalacións clandestinas, preparada e elaborada en instalacións clandestinas, previamente clausuradas pola Inspección de Sanidade. Algo que dá a entender, de xeito clarísimo, a situación de serio perigo, a situación, evidentemente, de gravidade da que estamos a falar. Contrariamente ás noticias que se fixeron públicos de que era un feito puntual que afectaba a un número escaso de centros, posto que se servían 50.000 menús diarios nos comedores escolares públicos, o certo é que só, e o digo entre comillas porque son, é un número importante, só 133 centros prestan este servicio a través de empresas de catering, polo tanto son 11.400 os nenos que son usuarios deste servicio e os afectados foron 2.100. Falamos, polo tanto, dunha cifra cercana ao 20% dos usuarios deste servicio de catering educativo de comelo de escolar. Non, polo tanto, unha cifra pequena. Falamos, polo tanto, de 21 de 133 centros. Se achega o 16% dos centros con catering. Un número, dende o noso punto de vista, importante. Pois ben, o medio de comunicación público de Galicia, a Televisión de Galicia, ofrecía o propio día 11, que foi o día en que se deu a coñecer con máis intensidade este feito, posto que aconteceran antecedentes previos que non foron relatados, o propio telexornal de mediodía do día 11, en torno ás 3 da tarde, daba a coñecer a noticia e relataba brevemente, sucintamente, o acontecido de xeito absolutamente descriptiva, cunhas imaxenes de fondo permanentes de comedores de xestión directa, non de comedores de xestión indirecta a través de empresas de catering, o que se engadían, eso sí, unhas amplias declaracións do conselleiro sobre o inicio dunhas inminentes investigacións. Nada se decía das reiteradas denuncias das familias. Non se recollía ningunha testemunha destas familias, un elemento fundamental no xurdimento desta noticia, porque foron elas as denunciantas.
ninguna testemunha de afectados e tampouco, evidentemente, do profesorado e da dirección dos centros implicados neste escándalo. Xa no telexornal Serán, dese mesmo día 11, en torno ás 8 da tarde, se daba noticia, en grandes titulares, da rescisión dos contratos coas empresas implicadas. E, novamente, se engadía o mesmo corte das declaracións do conselleiro emitidas pola mañá. Novamente, ninguna declaración de afectados, ninguna testemunha das familias denunciantes, ninguna versión dos feitos por parte dos responsables e direccións dos centros. O día seguinte, xa portada de todos os medios de comunicación, xa portada de moitos xornais escritos, no telexornal do mediodía, en torno ás 2:30 da tarde, se daba unha noticia de 1:14, non ampliada, polo tanto, sino da mesma duración aproximadamente que dos días anteriores, onde se daba noticia cun enfoque, e cito palabras textuales, da satisfacción dos colexios afectados pola rescisión dos contratos con dúas empresas. Se centraba, polo tanto, a noticia na eficacia do goberno na resolución do problema e non se explicaba de maneira somera, como en este caso tratámonos de facer aquí en comisión, as causas, a etioloxía e a orixen deste problema, como decía, evidentemente moi grave. Pero que o peor, se acompañaba esta noticia dunha reportaxe dun minuto de duración, dunha montaxe de aproximadamente 3 minutos, se engadía unha montaxe dun minuto de duración na que a empresa Sala Grandín facía gala da excelencia dos caterings e da gran calidade da alimentación que evidentemente elaboraban estas empresas. Máis ben un publirreportaxe, máis que un reportaxe, no medio de un telexornal. Dende o noso punto de vista, se producen signos evidentes de manipulación informativa e de terxiversación dunhos feitos tremendamente graves. Resulta, desde logo, difícil de entender que nun periplo informativo de 2 días en cando menos 6 telexornais de mañá, mediodía e noite, en ningún momento se recolla a versión das familias. Cando, ademais, o estilo informativo dos propios telexornais, na maior parte dos casos, ante calquer acontecimento, suceso, máis ou menos grave, anecdótico ou non anecdótico, sempre se recollen opinións, extensas opinións a pé de rúa, extensos comentarios, moitas veces, dende o noso punto de vista, carentes de interese, pero neste caso, curiosamente, ninguna testemunha de familias de nenos afectados, insisto, cando foron elas os propios denunciantes. Ninguna análise das federacións de AMPAs que emitiron comunicados e fixeron declaracións públicas, e, polo tanto, son organizacións de representacións das pais e das nais dos centros. Ningunhas declaracións, insisto, das direccións dos centros. Dende o noso punto de vista, o tratamento que se deu deste asunto, un asunto de saúde pública que afecta a integridade de menores, dende logo non foi velar polo interese xeral, ni moito menos, senón defender a xestión do goberno nun período preelectoral ante un asunto tremendamente grave. E nos creemos que sobre esta cuestión se teñen que dar explicacións e, dende logo, asumir responsabilidades porque nos parece tremendamente grave. Gracias.